Ao primeiro equipo dese de Chantada non lle está a ir mal nos ensaios de pretempada. 2 vitorias en 2 amigables xogados na casa e en Monterroso nun momento no que en realidade o importante non son os resultados, como nos relatou hoxe o adestrador Pepe Martín. A pasada fin de semana anotaron 4 goles fronte ao Golada. Era poñerlle fin á semana de traballo, evidentemente é importante que completamos xa 3 semanas de traballo, e claro, eu entendo que os futbolistas o que lles gusta tamén é que ao final, pois, gañes, vale? Entonces, é dicir, o nivel de exigencia que nos plantexaban eles era sobre todo a ver se podíamos materializar as ocasións de gol que facíamos, e, bueno, é dicir, baixo ese prisma, sí, gañamos o primeiro contra a Golada, 4-0, e gañamos o que xogamos ainda onte en Monterroso 1-2, pero hai que, a estas alturas, hai que deixar a un lado o que é o resultado e quedarse no que é a dinámica de grupo, o que estamos a buscar, as cousas que facemos ben, tratar de refrendalas, tratar de consolidalas, e as que facemos mal, que evidentemente ainda hai áreas onde non sabemos se facemos ben ou mal, pero que non nos chegaron a exixir, pois tratar de estar preparados para que cando veñan, afrontemos. Que é o que se está facendo ben xa? Bueno, pois estamos chegando á portería contraria con bastante facilidade, estamos combinando, estamos vendo os espacios que estamos crear para despois poder aproveitalos. Entonces, bueno, é dicir, desde ese punto de vista, aquela dúbida que podía haber, bueno, é dicir, é un equipo que nos vai costar facer gol. Eu creo que o preocupante sería que nos costara crear ocasións. Eso estamos creando, estamos participando casi todos. 4 sesións semanais que queren ter os resultados fins de semana, sendo fronte a rivais que militan na mesma ou en categorías inferiores. E, bueno, pois a nivel defensivo ainda non nos obligaron a facer gran cousa. Onte, por exemplo, o Monterroso sí tuvemos que remontar, evidentemente, pois tamén ver eses primeiros minutos despois de que encaixa, saber como afronta o grupo, decir, bueno, pois agora estou por debaixo do marcador. Bueno, é dicir, sin chegar a ser relevante, non? Porque estamos en pretempada e temos que errar moitas veces para tratar de mellorar. Pero, bueno, a verdade que o equipo refixo, se levantou cabeza e puido rápido igualar no marcador e parece que eso nos daba confianza. Nestas 3 semanas o grupo de adestramento foi de 23 futbolistas de media, unha cifra que non está nada mal a estas alturas, aínda que non se trata do grupo ao completo. Contamos con un grupo de 8 ou 9 futbolistas que poden ter ficha B, pero durante todo o ano van a estar traballando con nós, evidentemente, digamos que a súa mellora competitiva tanto no equipo B como no A vai ser que na semana pois teñan que traballar con compañeros de máis alto nivel. Eles están amosando que tamén queren un oco no grupo A. Bueno, pois para iso nosotros, gloria. Esta fin de semana tocalles lanzarse a un derbi na Medela co carácter festivo do trofeo das patronais de Taboada e pronto o arranque de Liga en pleno domingo das patronais chantadinas fronte ao Noia. Como veciños chámanos a xogar e afrontaremos un partido con maior seriedade posible. Na vindeira semana, o xoves, afrontaremos aquí un partido pretempada de adestramento tamén contra o meu ex equipo Outeiro do Rei e remataremos a pretempada o vindeiro sábado contra o Lugo B. Xogaremos aquí no Sangoñedo contra o Lugo B, que si ese é rival da nosa competición, o mellor non da nosa liga, evidentemente, posiblemente non da nosa liga, porque un equipo está feito para lograr o ascenso e outro para tratar de consolidarse nunha situación cómoda, polo menos para non tratar de pasar apuros. Pero despois afrontaremos na última semana, previa aquí ás festas, ou na semana das festas, mellor dito, afrontaremos o primeiro partido de competición que xogaremos na casa o domingo a 7 da tarde, polo tanto, todos despois de xantar aquí o día das festas teñen as portas abertas no Sangoñedo para disfrutar dunha tarde de fútbol.